que era a radio municipal. E máis, abriume a coñecer o concello que está ao outro lado do Pico Sacro, coñecer a actividade social, cultural, económica que hai non só en Boqueixón, senón no Val do Ulla. Logo tive a oportunidade de parar pola estrada a terra do meu pai, terra de Montes, e ver que o meu era vocación, isto de falar, que me pagaban como paladoriña. E levo media vida na Radio Galega. Desde a Estrada cumplen este 30 anos. Da Radio Galega estamos celebrando o 40 aniversario. Encántame dar o micrófono azul a xente que ten sempre algo que contar, todas e todos. E isto da comunicación ven do xesto da pregoeira. E por qué? Porque antes de haber estas cousas modernas era o cabalo, que para mí é o que representa o cabalo que traen os xenerais e correos, o medio de transporte, e era o que levaba a información dun lugar a outro, e levaba yo o señor alcalde, e logo había unha persoa, unha pregoeira ou pregoeiro, que por orde do señor alcalde daba a información que había que facer chegar aos habitantes. Así que isto da comunicación é cousa importante. Deixar os teléfonos de lado por un pouco, falade máis con quen tedes ao lado. E dis que temos dos orellas e unha boca, así que tenemos que escoitar o doble do que falamos. Pro remate, e se algo teño que contaros e dicirvos, é que os generales e correos son para mí exemplo da comunicación, sendo os xenerais a excelencia na oratoria, do que significa saber falar ben e deixar o contrincante sen palabras.